Este é unha adorna, non? De que ano é? Este é unha adorna, pois... Home, non sei, pero foi matriculada, se te fijas, no 2007, non? Pero, bueno, a adorna me parece que está non ten moitos anos, desde xa moitos anos. A parella vela de relinga, como ves, uh-huh. Unha vela típica. A adorna ten unha construcción moi sinxela, leva tablas dun centímetro, un centímetro e pico, non é como os outros que pesan unha burrada, esta adorna é moi lixeira. Uh-huh. E leva moi poucas pezas, que leva, mira, leva a quilla, as táboas do par da quilla, as táboas do plan da quilla, a táboa de virar e a táboa de cubrir. E con eso fan todo o barco. Uh-huh. Os outros, os que ves aí, tanto o bote das Rías Altas como a buceta muradana, a canoa muradana, xa son barcos construídos de tope, non? Xa van as tablas metidas a tope. Estas tablas van unha por encima da outra. É unha construcción en tingladillo. Sí. Vai unha montando sobre a outra, non? Es que esta, sí, sí. Aquí en hueco, vai montada sobre a outra, a outra sobre a outra, a outra sobre a outra, e van clavadas con puntas e doblan as puntas así como unha uña, como unha grapa, para que agarren. Uh-huh. E aparte, esta tabla mide un centímetro e pouquiño de espesor, non? Estas son tablas de 2 centímetros xa, de feito este barco non levantas entre 3, esta adorna si, sí, levántase esta adorna para transportala, usamos un carriño que se pon aí na quilla e con un pola popa e 2 agarrando polos lados para que non, simplemente para que leves en vertical, para que leves dereita. Xa vai. Vai la sola. Pero iso moito máis lixeira. É moito máis lixeira, corre moito, ciñe moi ben. As adornas decían que derivan dos barcos vikingos, non? Teñen unhas proas, se te fijas, moi peculiares aos barcos, moi, moi parecidas, moi similares aos barcos nórdicos, non? Uh-huh. E despois, cando nos outros barcos, por exemplo, hai cousas moi interesantes, as remadoiras, non? Aquí é onde van metidos os remos, cos estrobos, os remos estroban, se te fijas, este estrobo métese por aquí, polo remo, estas son as remadoiras. Aí, nos demais barcos, os toletes son redondos, o sea, a remadoira dos outros barcos son cilíndricos, nas adornas son cuadrados, ou, vamos, retangulares, non? É algo moi peculiar tamén. Este é da Rías Altas? Este é un bote da Rías Altas, sí. Uh-huh. Este é un bote da Rías Altas que aparella ahora mismo unha vela de latina con martelo, non? Se fora co pico hasta aquí, sería unha latina pura, e o estar matada por aquí é unha vela de martelo. E depende, o martelo pode ser maior ou menor, non? Chega un momento en que é tan grande que a vela pasa a denominarse vela ao tercio, en vez de vela de latina. Este barco, que pase que non é propiamente un barco de vela, é un barco xa construído para remo ou para motor. Este non está pensado especificamente para vela, sino tiña que ser moito máis mangudo diante e máis estreito a lá na popa. Esta é a canoa muradana, que se vos fijades é unha canoa que é simétrica, é igual tanto de proa como de popa. Distínguela, por suposto, ten aí a fogonadura, que é onde se inserta o mastro, non? Pero, ao mellor, se a puxeras para outro lado, sería exactamente igual. Uh-huh. Diferencias un pouquinho das bucetas daqui do norte, da buceta das Rías Altas, que a buceta das Rías Altas sí que se diferenciaba un pouquinho a proa da popa. En estas, non. Uh-huh. Efectivamente, as cuadernas que están formados por varengas e genoles, non? Isto empezas a construción poñendo todo a quilla, a roda, a quilla e o codastre, que é, digamos, a roda da popa, vale? E despois lle van metendo as cuadernas. As cuadernas as van unindo para que faga xa a fasquía da que vai tendo o barco, as van unindo cunhas tablillas. En canto poñen a quilla, lle clavan estas pezas encima, que son as cuadernas. Entonces, llevan o esqueleto, digamos, vanlle poñendo o esqueleto, as costillas, o costillaje, primeiro pon a columna, despois as costillas, e despois se van unindo as costillas con unhas varas para lle dar a forma, e sobre esa forma que vai adquirindo, xa van poñendo as tablas do forro, que son todas esas tablas que van conformando logo o forro do barco.
Despois se remata xa meténdolle pois aos corredores, a tapa de regala, etc. Esta parte de aquí chámanse barraganetes, que é a parte que sobresale, digamos, da do trancanil para arriba, dos corredores para arriba, son os barraganetes. Pero está non vai a ver, tamén por aí. Si, está vai a ver, de feito tes aí a fogonadura. E a parte de abaixo, onde vai insertado o pau, é o tinteiro. Onde se mete a vela, consta de fogonadura, que é a abertura superior, que está, digamos, na parte superior da coberta, e o tinteiro, que é o que queda no piso, non? No baixo. Todos os barcos son iguales, non? Este tamén ten igual, ten a fogonadura aquí, o tinteiro abaixo, os paus se sosteñen sempre con as cuñas, ves? Para que non se movan, é máis porque teñen distintas posicións. Xa veredes agora, aquí na dorna. A dorna, se vos fixades, leva distintas posicións donde se mete, donde se inserta o mastro. Velo, eso vai depender pois da forza en que sopre o vento, etc. Se mete dunha forma ou de outra, entonces vai o pau collendo distinta inclinación, vale? E, por exemplo, cando se pon nada diante de todo? Eso xo tiña que explicar o patrón, xa a dorna. Sí, pero bueno, eso varía, xa che digo, depende da forza do vento e tal, da forma del de navegar, etc. Sí. Eso ten relación despois, que ali tamén a percha, donde vai a vela, o pau ese que vedes arriba, eso tamén leva unhas huescas, pois esas huescas tamén teñen, son proporcionales á forma de poñer aquí a mastro. Pero claro, a posición esta ten que ser antes de sair do mar, unha vez que estás no mar, non podes cambiar. Vamos, podrías, ti si arrías a vela, aprobas o barco o vento e non che fai, pero bueno, normalmente fais... Sí, claro, claro, pero ti imagínate que eles estaban faenando, non? Os mariñeiros estaban faenando alá, pois no medio do mar, e lles cambiaba o vento, entonces sí, aprobaban a dorna, entonces ao aprobar a dorna, o vento non fai traballar a vela, baixas a vela, cambias o pau de posición... Pero bueno, nunca es así moi... No, pero sí, se facía sin problema, ten en conta que o pau sempre se pon no mar, non se pon en terra. Adorna cando temos aí fondeada, todos os barcos, menos o arredemo, que suele ter o mastro posto sempre, máis os barcos que teñen a vela cangrexa e tal, que como é bastante difícil, porque levan uns estais, levan obenques para sujetar os paus, para que non se movan pos lados, para que non traballen moito, eses xa están sempre co mastro posto, pero senón, o mastro está sempre aquí, tirado, corremos e amarrado. Suelen estar así, esa tamén, a buceta tamén suele estar así. Por que o timón tan grande? Por que ten ese tan grande? O timón tan grande, unha, se te fijas, ten a forma que vai collendo a fasquía mismo da dorna, non? Se te fijas, é grande, pero non cala así, en vertical hacia baixo. Se te fijas, vai seguindo a forma do casco da dorna. Vale, realmente non sobresale tanto para baixo, non é que isto... Si ves ese timón, por exemplo, ese timón é tan grande como o timón do barco da Balbina. A Balbina son 12 metros de eslora, ten un timón tan grande como ese, claro, pero a Balbina vai en vertical hacia baixo. Este non, este vai así ladeado. Ah, ok. Vai ladeado porque a forma se te fijas do casco da dorna. Non é porque sexa tan grande que cale tan abaixo, realmente non cala tan abaixo. Sí. Sí, se ve.
Non c'è niente.